E agora chega o momento de entregar o terceiro galardón desta gala. Queremos recoñecer a unha persoa que é exemplo de superación, esforzo e compromiso. Susana Rodríguez Gacio, médica e campeoa paralímpica que se converteu nun referente dentro e fora do deporte. Por desgraza, como xa dixemos, hoxe non pode estar aquí connosco, pero quiso acompañarnos igualmente cunha pequena mensaxe moi especial. Así que faremos unha parada nesta viaxe para escoitala. Un forte aplauso para Susana Rodríguez. Dentro vídeo. Ola, aquí Susana Rodríguez Gacio, saúdovos desde Vigo e quero agradecervos este recoñecemento na gala Somos Referentes, Somos Diferentes e tamén darvos a noraboa por esta iniciativa socioeducativa que pon en valor a inclusión e a diversidade. Pois a vida tenme demostrado que os entornos máis diversos, formados por persoas diferentes, cada unha coas súas características, son enriquecedores para todas as partes. Polo tanto, a diversidade e a inclusión sempre suman. Non puiden asistir ao vosso evento por motivos de axenda, xa que me atopo en pleno proceso de recuperación dunha cirurxía de xeonllo que tiven o día 10 de abril. Estou tratando de facer todo o posible para volver o máis pronto ben á competición. Envíovos unha aperta e desexovos que o evento saia genial. Chao! Xa que non está aquí, sube a recoller o premio David no seu nome. Un aplauso, por favor. E fan entrega aos nenos do Navalón. Isma aquí. Dase aquí, Isma. Dase. Bueno, moitas grazas. Recollo o premio en nome de Susana, faremoslo chegar. E xa quero aproveitar tamén esta oportunidade que teño para darvos as grazas a todos o alumnado de Manuel López Navalón, para darte tamén as grazas ao alumnado do noso centro. Como comentaban antes, os premios son realizados a partes iguais polo López Navalón, o galardón que temos aquí, e a fotografía que é alumnado de cuarto de ESO, realizado por alumnado de cuarto de ESO de expresión artística do noso centro. E quería dar un especial agradecemento a todos os que fixestedes posible esta gala, a rapazada toda de expresión artística, de artes escénicas, a Manolo, o voso profe, o noso coordinador de Benestar e de Convivencia, que anda por aí seguido entre bambalinas movéndose un lado para outro. Darlle un agradecemento moi especial tamén a De Vacas por achegarse aquí a amenizar un poquinho coas actuacións, especialmente aos homenaxeados, a Antón, a Alex, a Susana e tamén especialmente a Matías, que o temos aquí e que para nós foi todo un placer telo aquí no centro. Nada, tamén a tribo do Milladoiro presentando aquí tamén con Susana, con Sonia de Agareso esta primicia do traballo que realizaron. Bueno, moitas grazas a todos por asistir e faremoslle chegar o premio a Susana.